Moi bo día. Esta rolda de prensa ten por objetivo presentar públicamente a moción que o Bloque Nacionalista Galego imos levar ao Pleno da Corporación que se vai celebrar mañá mércores e que ten por objetivo demandar a recuperación, a plena recuperación do sistema sanitario público. Como vimos denunciando dende hai meses e semanas, existían xa importantes dificultades na rede sanitaria pública que eran previas á pandemia do coronavirus e que a propia pandemia, mas tamén a xestión que desta ten realizado a Xunta do Partido Popular, pois acabaron por agravar. No caso da área sanitaria de Vigo, foron as deliberadas políticas do Partido Popular que apostaron nun modelo privatizado recortado para o novo Hospital Álvaro Cunqueiro, que desmantelaron parcialmente o Hospital do Meixoeiro, que se negaron a integrar na rede pública o Hospital Povisa, ou que dilataron e recortaron a metade na posta en marcha do novo Centro de Saúde de Bouzas, as que converteron a Vigo e a súa área sanitaria na zona cero da desfeita sanitaria. Unha zona cero da desfeita sanitaria que padece, ademais, unha situación límite no que ten a ver coa súa rede de atención primaria. Esta situación está, sobre todo, motivada pola falla de medios, fundamentalmente humanos, pero tamén materiais que compromete de maneira importante tanto a capacidade de atención como a calidade asistencial na sanidade pública, na nosa cidade e na nosa área. Unha situación especialmente grave no que atinxe o ámbito da atención primaria, onde despois de máis dun ano dende o inicio da pandemia aínda non se logrou recuperar a plena normalidade nos centros de saúde coa recuperación tamén da atención presencial. Seguimos asistindo á xeneralización da consulta telefónica con importantes e gravísimas listas de espera. A día de hoxe sigue habendo casos de viguesas e de vigueses que, cando solicitan cita telefónica co seu médico ou médica, non a poden obter até 12 ou 13 días despois. E, dende logo, este modelo de teleasistencia reduce a capacidade asistencial, sobre todo na atención de doentes crónicos e de persoas enfermas por procesos médicos distintos da COVID-19. Por lo tanto, esta situación da non presencialidade tamén non só provoca un enorme malestar entre a ciudadanía, sino que supón tamén un aliciente, un estímulo para que se acabe por acudir ao sector privado, incrementando desta maneira as desigualdades no acceso á atención sanitaria. E é por iso que para o Bloque Nacionalista Galego recuperarmos a consulta presencial e a actividade normal dos centros de saúde é unha cuestión imprescindible e urxente, pero que, dende logo, debe ir acompañada de dotalos dos medios humanos e materiais que eviten a súa masificación e o exceso de medicalización da propia atención primaria. A resposta da Xunta de Galiza do Partido Popular diante da entrega do enorme compromiso demostrado polos profesionais e polas profesionais da sanidade pública durante toda esta pandemia, non ten sido incrementar os medios, sino precisamente reducilos e insistir na precariedade, nos recortes, na falla de estabilidade. Nun momento onde dende a atención primaria se envía un SOS reclamando máis médicos, máis médicas, máis persoal de enfermería, máis técnicos e técnicas, a resposta dos ergas do Partido Popular é ofrecer contratos ultraprecarios de apenas 15 días ao persoal residente, ás médicas e os médicos residentes, ás enfermeiras e os enfermeros residentes, que desta maneira se ven, por falla de oportunidades de certas dunha mínima estabilidade laboral, expulsas e expulsos da rede de atención sanitaria pública. A isto hai que engadir a recente modificación da Lei Galega da Saúde que foi imposta polo Partido Popular sen ningún tipo de diálogo e que, en lugar de robustecer a capacidade do sistema sanitario galego para encarar o enorme repto que representa a xestión da pandemia, acabou só por perseguir o recorte de dereitos e liberdades cívicas fundamentais a través dun réxime de sancións represivas e desproporcionadas, pensando que o virus se combate con multas e non con máis médicas, con máis médicos, con máis persoal de enfermería, con centros de saúde mellor dotados.
O pasado 21 de abril, a plataforma social Só Sanidade Pública promoveu un proceso de movilizacións precisamente para demandar un xiro nesta política, mas tamén para instar algo importante, e é que os orzamentos da Xunta de Galicia e o financiamento extraordinario que proveña dos fondos de recuperación se destine tamén a incrementar profesionais sanitarios, a darlles estabilidade, a evitar a precariedade, a mellorar as infraestructuras de atención sanitaria, a mellorar e apostar pola investigación na saúde, a aumentar as categorías profesionais, como é o caso de figuras como a psicología clínica, terapia ocupacional, fisioterapeutas ou logopedas, e, dende logo, que os recursos extraordinarios que proveñan dos fondos de recuperación non se destinen para engordar as contas de resultados do IBEX 35, senón para fortalecer os servizos públicos. A partir desta reflexión, a moción do Bloque Nacionalista Galego traslada unha serie de acordos concretos que, precisamente, o que promoven é recuperar plenamente a atención sanitaria, exixindo da Xunta de Galiza, en primeiro lugar, que se adopten todas as medidas que foren necesarias para reforzar con persoal e medios materiais para normalizar a atención sanitaria nos centros de saúde e garantir a atención presencial con plenas garantías sanitarias. A posta en marcha tamén dun plan efectivo para enfrentar as listas de agarda acumuladas, que inclúa medidas reais e non anuncios de cara a galería para o reforzo do persoal sanitario, en lugar de apostar, como parece que quere facer o Partido Popular, con recentes anuncios propagandísticos, por destinar ainda máis dinheiro público, ainda máis recursos de todas e de todos, a través de concertos aos centros de saúde privados. Hai que garantir, en opinión do BNG, o acceso universal ás vacinas fronte a COVID, asegurando o dereito a información transparente, pero, sobre todo, reforzando os dispositivos de vacinación para a súa axilización sin reducir nin limitar a capacidade asistencial dos centros de saúde. Estamos vendo, precisamente nestas semanas, como o proceso de vacinación, que é unha urxencia, que é fundamental, está indo en detrimento da atención de outras doenzas, retrasando a atención sanitaria que precisan moitas enfermas e moitos enfermos, por exemplo, nos seus domicilios. Compre, polo tanto, ademais, e ese é un dos acordos que se recolle na moción do BNG, incrementar os cadros de persoal e poñer fin á política laboral de precariedade e inestabilidade que o PP ten instalado nos Sergas. E, por último, expresar, e iso que propongo BNG, que o Concello de Vigo exprese o seu rexeitamento a esa reforma da Lei Galega da Saúde imposta polo Partido Popular sen diálogo cos profesionais e que se reduce únicamente a un recorte de liberdades públicas, e instar, finalmente, a Xunta de Galiza, máis tamén o Goberno español, a que os fondos económicos extraordinarios derivados dos plans de recuperación fronte a COVID se orienten tamén ao reforzo da sanidade pública. Estas son as propostas do BNG. Durante estas semanas e meses escoitamos a outras forzas políticas dicir que apostan na defensa da sanidade pública. Mañá, no pleno da Corporación Municipal, todos os grupos van ter a oportunidade de reflectir co seu voto se esa é a súa vontade ou se queren seguir apostando por unha sanidade recortada, privatizada e que non está á altura das necesidades que hoxe ten a área sanitaria de Vigo. Non sei se hai algunha pregunta. Obrigado.